gratuita. E o que estamos vendo é que tanto o goberno agora do Partido Popular como os anteriores están progresivamente tratando de mercantilizar a universidade, non? De feito, neste campus hai unha oficina aberta do Banco Santander, os carnés de estudiantes se fan a través do Banco Santander, etc. Non nos estamos a favor de botar toda esa borralla economicista fora da universidade. A universidade é un sitio que ten que formar personas. Ten que formar personas. E non é só necesario que sexa gratuita, sino que as persoas que non teñen condicións económicas adecuadas que lle permitan trasladarse de cidade, que teñen que ser apoiados. E moi apoiados. As becas que teñen a maioría dos estudiantes son insuficientes. E hai moitos estudiantes que se ven limitados e non poden estudiar aquilo que queiran porque non se poden desplazar a outra cidade a estudiar, por exemplo. E xa non vos digo xente que ven no rural, que se ten que buscar un piso, un aluguer, as residencias de estudiantes son caras, non consideran a renda dos pais dos universitarios para as cuotas que teñen que pagar nesa residencia, e nos queremos mudar todo iso de raíz.